Que ricas as roscas, que ricos os ovos de Pascua e que ricas as torradas, inda que este ano case se están convirtindo nun produto de luxo, porque encareceron un 30% respecto ao ano pasado. Nós xa sabedes que aquí somos de botar contas e dicimos, pois facer 10 torradas na casa, canto nos custa, mirade. 10 torradas que levan pan, leite, ovos, aceite e azucre, o ano pasado custabanos facelos na casa uns 3,73 euros. Este ano encareceu un chisquiño, 3,95, dicimos, bueno, pois non é tanto, non? 22, 23 céntimos, pero se queremos mercalas no supermercado, xa o conto é outro. Eso sí, queremos facelas artesáns, 10 torradas artesáns, 30 euros, parecemos moito, home, de 3,95 a 30 euros, case mellor facelas na casa. Pero, bueno, hai que na casa non as quere facer e dicimos, vamos facelas artesáns. Moi ben, o prezo é caro. E que está facendo moita xente? Vainas a comprar ao supermercado. E non só no supermercado, vainas a comprar conxeladas. Barato, barato. Torradas conxeladas, eu Sí. non sabía que existían. Existen as torradas conxeladas. Mirade, Play, agora facemos unha proba, porque obviamente non porque sexan conxeladas teñen que saber peor. Bueno. Pero é verdade que cando, dicía miña abuela, pouco das menos levas. Pois, mirade por aí porque este rapaz foi ao súper a buscar as torradas, a verdade que están arrasando, porque non era o único, mirad. Vuelven como novedad las torrijas congeladas del mercado. 6,20 €, 4 unidades. También bizcocho de manzana, 4,40. Y como sé que os encantan los químicos y congelados, vamos a probarlas. Ya existían hace unos años, pero bueno, han vuelto ahora que viene la Semana Santa. La cajera se ha quedado en plan, uy, esto es nuevo. Torrillas, top, mejores postres españoles. Aquí la tienes, mi rey. Cada torrija costaría 1,55 si hacemos el cálculo. Te dice que la descongeles 9 horas, pero si eres un cagaprisas como yo, la metes 30 segundos a microondas. A ver. Azúcar por un tubo, pero claro, que está muy bueno. Vamos a probar con un... El dicía estaba moi boas. Azúcar por un tubo. 4 tamén torradas, 6,20 €, é dicir, cada torrada sae a 1,55. Bueno. A verdade é que o prezo non é malo, Non é competitivo, pero claro, notase a diferenza de sabor, Rocío. Eu fixen torradas hoxe, no. Ah, No, porque estas pensaba levan que sí, canela. home. E David Espiño Fernández non soporta a canela, así que non as vou nin tocar, señoras e señores. probochase, ó. Cheira a canela desde aquí. Aquí hai torradas de supermercado e torradas Sí. feitas aquí polos nosos cociñeiros Ana e Adrián, creo. Ana e Adrián. Profesionais das torradas. Veña, para non montar o dente que Ti cal depois... dirías que, a ver, unha é do supermercado e outra é feita por cociñas Hora Galega. Esta está algo durica. Ten canela, verdad? Sí. Non sabedes o que me fastidia ter comida diante e non poder comer. A mí encanta a canela. A ver... Home, eu creo que... É que o aveira non ya como. Home, normal. Que? Señoras e señores, cal destas? Ao final toqueina. Ao final toqueina. Eu diría que estas son as caseiras. O sea, tirei todo, Estas caseiras, Sí. ¿no? E estas, as conxeladas. As máis cuadradiñas Porque sabes conxeladas o que che é do digo? súper e as máis daquela maneira caseiras. Nótase como máis enchoupada no leite. Home, Sabes? eu aquí xa vexo efectivamente a forma da barra. Ti creo que acertas. Efectivamente, Rocío te bo dente. Home. Tan ricas. Saben a canela. Se me dis que non, ide llevo todo dente a unha. Encántame. Pero Sí, sabe? sabe. Esta igual menos, mira. Pois mira, cociñas Hora Galega Adrián e Ana, tedes que falar comigo para facelas sin canela, polo menos un chisquiño delas. Efectivamente. Tamén puxamos a María Dapia a facer un pouco de torradas. Ah, vale. Que algo terá que facer neste Venres Santo. E saíu á rúa para dicirvos a vos, para preguntarvos cal é a caseira feita por min e cal é a mercada. Cuidado, que hai xente que atina, outra non ten nin idea, como sempre. A sobremesa da Semana Santa, a exame. Hoxe queremos comparar que torradas son as mellores, as que facemos na casa ou as que compramos no supermercado. Terán diferenzas a simple vista, cales son as máis saborosas e, sobre todo, cales son as máis baratas. Só hai unha maneira de saber o que é poñerse mansa obra. Piche! Pase, por favor. A ver, María, que falas moito e pouco cociñar. É que non sei facer as torradas. Pois eu vouche ensinar, veña. Claro, primeiro temos o leite, 1 litro, vale? Boto todo. Todo. Pero rápido que temos pouco tempo. Ai, carai, que apuro. Que máis? Botamos azúcar, Cuánto azúcar? 4 cucharadas. Ahora a canela. Canela. Isto ao gusto de cada quen, se vos gusta moito, moito. Normalmente en rama, 3 cucharadas. Iso non serán moitas, que sabe moito a canela despois, Remexe un pouco. Pero remexerei ten esta grande. Unha vez temos o azúcar, a canela e o leite, botamos reladura de naranxa. Ah, iso fai no ti. Lume. Isto a todo gas ao 9.
ven pa aquí a bater os huevos. Pero cuántos hai que botar? 3. A enchoupar. Choupar. Vente que ahora eu teño medo á fritura, ahora frites tú. Bueno. Hola, aquí temos as nosas torradas, Choca. Bo traballo, Perfectas. compañeiros. Pero agora hai que facer o test definitivo. Saberá a xente distinguilas e, sobre todo, cales están máis boas. Cuáles son compradas e cuáles son caseiras? Vale. Las que no son compradas. Estas, yo digo caseras, estas. Cuáles pensas que fixen eu? As gordas, ¿Ela por qué? porque as outras están aplastadas. E esa pensas que a fixen eu ou que é comprada? Ai, pode ser comprada. Bueno, o debate está servido, é verdad, pero acertaches. Acertaches. Estas fixémolas nós, estas son do supermercado. Claro. Saliron un pouco chamuscadas, Alfonso. Ni las hago ni las como. No, porque no me gustan. De año en año. Pero sin embargo, mira, sí me gusta. Todos os ingredientes para facer as caseiras custáronnos 9,10 €, de 24 torradas. Isto é 0,37 céntimos cada unha. Sen embargo, as do supermercado custaronnos só 6,20 €. Sai cada torrada a 1,55. Falando disto, de sei que rascar o peto saen nos mellor facelas na casa.